o segundo tercio do século XIX, se crean os concellos que están en vigor hoxe en día. Desde entón ata hoxe non houve alteracións concellos, máis que no que atinxe a algunha parroquia que cambiou dun concello a outro, como pasou, por exemplo, ca parroquia de Ribasieira, que foi asignada primeiro a Santa Uxía de Ribeira, pero non tiña moito sentido, e depois, nun segundo momento, xa pasou a estar no Son, que é onde sigue hoxe, non? Estes concellos son dun tamaño, son moitos menos que os de antes, son dun tamaño moito menor, en boa parte porque cando se comenzou a labor administrativa de organización do territorio para repartir entre concellos, os gobernadores de todas as provincias galegas mandaron serios informes nos que pedían que se aminorase o número de concellos a crear, porque era imposible que a xente pudese sufragar os impostos cos que facer funcionar os concellos, porque ademais a aplicación de leis feitas en Madrid non se correspondía coa realidade de Galicia, que aquí había asentamentos que non podían funcionar, e sobre todo que se aforraba moitos cartos nos cargos municipais e nos funcionarios que iban a traballar ali. O certo é que, fose por esta razón ou por outra, que en todo caso descoñecemos, en 1836 saen á luz o Concello de Santa Uxía de Ribeira, Puebla del Caramiñal sale en 1833, pero aos 2 meses se separan outra vez porque andaban ás piñas, e siguen separados unha década mentre os demais xa están funcionando. Xurde o Concello de Boiro, o Concello de Rianxo, o do Porto do Son, o de Noia, o de Lousame, que é cabeza de partido judicial nese momento, está en un momento de esplendor, o de Muros, o de Carnota, e o de Mazaricos, que un pouco despois vai cambiar de nome, pero tamén temporalmente. Estes concellos se van a reasentar de tal forma que en 150 anos de vida que teñen, porque non teñen máis, crean un sentimento de identidade nos habitantes que neles residen, que hoxe en día é moi difícil facer calquer tipo de reforma da delimitación territorial de cada concello, fai moi difícil as fusións e a segregación de concellos. En todo caso, estas segregacións, estas integracións e segregacións se intentaron varias veces. En primeiro lugar, se intentaron en 1842, cando a Diputación da Coruña, por propia iniciativa, cousa que non sucede nas outras provincias, botou a andar un proxecto que pretendía convertir os 100 axuntamentos que había na provincia en 53 nada máis. Aquí no Arbanza quedaban en este proxecto como concellos solamente o de Puebla del Deán, xa convertido en Puebla del Caramiñal outra vez, un ano antes pasa de ser Puebla del Deán e el Caramiñal pasan a ser Puebla del Caramiñal 1840, e o ano seguinte, ou 2 anos máis tarde, se crea con este proxecto de diputación un concello que era Puebla del Caramiñal con Boiro e con Ribeira, sin duda o máis potente de todos os concellos do Barbanza. Noia absorbe Lousame, pero en cambio absorbe só unha parte de Porto do Son, e inexplicablemente se mantén o concello de Porto do Son con unhas mutilacións de territorio de poboación moi grandes, pero se mantén con un concello de terceiro orden, e o cuarto era Rianxo, que se mantén tal cual, e é o único que non cambia en absoluto. E en este proxecto que non se chegou a facer realidade, estou falando dun proxecto de 1842, e o concello de Lousame pasa a ser absorbido polo concello de Mazaricos, que pasa a ser renomeado co nome de Concello de Beba. Queda Muros absorbendo a Carnota e quedan esos concellos nada máis. O sea que se reducen a mitade ou a menos da mitade os concellos que había anteriormente. Isto non foi arriba porque o goberno de Baldomero Espartero non aceptou e se negou terminantemente a aprobar esta orden, e por iso quedou en papel mollado. Pero outro momento en que se puxo en peligro a integridade territorial de Boiro e de Ribeira en favor de Puebla del Caramiñal
foi no ano 1868 cando ten lugar a célebre Revolución Gloriosa dese ano, a Setembrina tamén se chama, na que a Xunta Revolucionaria da cidade da Coruña ten a ben comunicarlle os concellos de Boiro e o concello de Ribeira, que son absorbidos inmediatamente polo concello de Puebla de Carmiñal. A que se montou en Ribeira foi pero de órdago da grande. Contestaron inmediatamente que la Junta Revolucionaria de Ribeira non reconoce autoridad ninguna a la Junta de la Coruña e solamente reconocía autoridad a la Junta de Madrid. E se acabou. E se remite carta máis dicindo que los riberenses quieren seguir siendo como fueron siempre, que era mentira, porque van sendo así solo 20 anos, pero antes de perder a independencia municipal o que fora. Bueno, procesos de integración fallidos, para ben ou para mal, e procesos tamén de segregación que terían como principal actor a Pobra do Deán, que se convirte en un solo concello en 1821 a petición dos veciños. En 1822 deciden que non o siguen porque non se soportan e cortan por Losano e pasan a ser dous concellos distintos. Antes de que chegaran aquí os temedicillos de San Luís, antes de que Fernando VII disolvera todo o feito, xa estaban separados. Ademais, en 1828 andan as piñas entre eles, porque resulta que outra vez aí hai varias xente que son partidarios de crear un concello único en Pobra, e uns queren, outros non, e cando xa chegan a un acordo din moi ben, e agora resulta, como facemos ca procesión do Corpus? Vamos a facer unha procesión única, somos dúas parroquias, non, o que vamos a facer é que vamos a facer un ano a celebración unha das dúas e outro outra, e así vámonos alternando, e todo o mundo de acordo, pero ao día seguinte, outra vez un Cristo de narices. Por quen era o primeiro en empezar? Por quen era o primeiro en empezar? O antagonismo, que en realidad é un antagonismo social entre unha Puebla do Deán que é señorial, que é fidalga, na que viven grandes casas nobiliarias e moita pequena fidalguía, frente versus a Vila do Caramiñal, que é onde viven os cataláns, é onde está a industria do salazón, é onde está a modernidade e é onde están os cartos. Entón, o trasfondo deste antagonismo é económico e non que se debarán ben ou mal. Outros son simplemente reflexos dese antagonismo social e económico de dúas vidas que son distintas. Pero tal foi a cousa, a tal extremo chegou a cousa, que cando en 1835 se volven a crear os concellos, os da Pobra din que eles non queren estar cos do Caramiñal. E entón, en 1835, cando todo o mundo xa está de acordo en todo, os de Puebla non, e non. Nos por un lado e vos por outro. Moi ben. E sin así 5 anos, hasta que en 1840 en Santiago deciden que aí vai haber un pobo só, e hai un pobo só. E se fixo así, se mandou un informe a Coruña, a Diputación aceptouno, e Puebla de Caramiñal, que en moi pouco tempo, en só 2 anos, pasou de ser 2 concellos a casi ser o único o concello máis grande, máis poderoso económicamente e máis poboado do Barbanza, con esa reforma de 1842 que non chegou a levarse a cabo. Outros intentos de segregación estarían protagonizados pola parroquia de Palmeira, non mira ninguén, que o teu padriño impideu. Bueno, meu padriño impediu, pero recollendo a antorcha que lle deixara o alcalde Peña, que foi sendo era alcalde do Concello de Ribeira cando un tal Betanzos presenta a solicitude de segregación e se nega, entón van a un contencioso administrativo, e de 1928 a 1931 sería o meu padriño que tocaría comunicar que o Tribunal do Contencioso Administrativo fallou en contra dos veciños de Palmeira, para ben ou para mal, pero tocoulle. Non foi o peor momento que pasou este home sendo alcalde, pero podían despois, porque a República foi un momento de moita crispación, como sabedes, de moito follón e de moita... E casi, pois, dou fin a esta charla, non sei se me estendí demasiado, non era a miña intención, pero sempre un se enrolla máis do que pretendo ao principio, e,
a frase de Gracián de lo bueno si breve non sempre se pode cumplir. Así que dou paso ás preguntas que me queirades facer, que me parece que é a parte máis interesante deste acto. Quero facer unha pregunta ao orador Daniel Bravo. Señor, pregunte, por favor. Eu solamente unha que se sale un pouco da charla, pero que ten que ver un pouco coa exposición previa que fixo o periodista. Cando eu simplemente para corroborar unha información, bueno, aquí por suposto toda a industria do Salazón e conserveira posterior dos cataláns, non cabe dúbida, pero eu oín algunhas veces que en séculos xa bastante anteriores na isla de Sálvora había lugares de salazón que se lle mandaba ese peixe, bueno, a Santiago, entre outros o Obispado. Bueno, chamou a atención porque, bueno, non tratei de documentar, pero bueno, non sei se usted me pode corroborar que efectivamente existeu aí, co cual daríalle todo un simbolismo tamén á comarca, sobre todo na figura de Sálvora, non? Sí, sí. Despois, se quer fagolle a seguinte, a outra, para un pouco máis fluidez, non? A outra cuestión é que a miña impresión, por o que acabo de expoñer, é de que en España todos os procesos de creación, fusión e tal viñeron sempre do poder, o sea, do poder político, pero con unha visión política, é dicir, con a visión de estrictamente, digamos, de votación, por algún, de representación. E curiosamente, non sei se é unha reflexión acertada, pero bueno, tamén supera o seu dominio, que a miña impresión, bueno, se entendín ben, aquí en gran parte, pois o Código Napoleónico e toda a obra francesa, para ben ou para mal, estuvo moito na nosa distribución política actual. Sin embargo, dá-me a impresión de que os franceses, nas modificacións que fixeron nos últimos anos, posiblemente despois da Segunda Guerra, eles foron máis que a tocar as institucións de tal o departement, comune e tal, foron a crear organismos máis de tipo económico-social. Segunda Guerra? De Segunda Guerra? De Segunda Guerra Mundial. O sea, desde onte, non? Podía formular a pregunta, porque hai máis xente. Non, era un pouco a súa opinión, se non se debía ir máis ben a planteamientos disto punto de vista económico-social que disto punto de vista estrictamente político. Ben, se vostede, se non entendo mal, a primeira pregunta é se a Salazón as ben os cataláns. Non. O sea, hai unha industria salazonera moi anterior á chegada dos cataláns. Non sei se vostede coñece en Pontevedra, hai un barrio que é o barrio onde estaban situadas as vivendas dos pescadores